Eu vou vos deixar agora, xa vos contei que imos meternos un pouco tamén no mundo do videoxogo, porque somos un festival audiovisual, e o audiovisual tamén toca o mundo dos videoxogos. Será da man de Lucas Costas, de Movie, do Museo do Videoxogo que está en Cangas, no Morrazo, e fará un repasiño pola historia do videoxogo galego e falaremos tamén do primeiro videoxogo comercial galego. Estou dicindo ben, verdade, Lucas? Que é The Wall. Eu non o sabía e seguro que vos tampouco e ides aprendelo agora. Así que un aplauso para Lucas, así, para que se sinta querido con caloriño. Hola, que tal? Que tal se escoita? Ben? Escoitase ben? Foi intenso, o que acabades de ver agora. Respirade un momentiño. Pois, imos empezar polo principio, este é o final. Estamos no final. Gracias. Fundación Museo do Videoxogo, como dicían aquí a organización, moitas gracias á organización do Carballo Interplay por convidarnos aquí e ter esta presencia que é parte da nosa actividade, non? O Museo do Videoxogo de Galicia, pois así se chama a nosa fundación, é o noso museo, Movie, que está na localidade de Cangas, no Morrazo, nas Rías Baixas, frente á cidade de Vigo, dende 2019, que está xestionado pola Fundación Museo do Videoxogo de Galicia, que se creou especificamente para xestionar o propio Museo do Videoxogo e todo tipo de actividades divulgativas en torno ao videoxogo en Galicia. Pero o Museo do Videoxogo de Galicia non é o museo solamente do videoxogo galego, que tamén ese será o cerne do que falaremos aquí hoxe, pero tamén para falarmos un poquinho en xeral da actividade do museo que temos ali. No Movie estes serán os puntos que trataremos, un pouquiño coñecer o Movie en xeral, o museo, falarvos da nosa actividade e despois especificando un pouquiño máis cal é a nosa actividade en torno, centrada nos videoxogo galego e sobre iso, pois as conclusións que imos chegando ao longo de xa 6 anos de investigación e de recopilación de videoxogos galegos, pois un poquinho as conclusións que levamos chegado, cal é a historia do videoxogo galego, algo que todavía se está empezando a debullar, non? Porque leva pouquiño tempo relativamente como industria cultural o videoxogo e como observar a historia dende o presente sempre máis complicado cos eventos que están sucedendo, non? Necesitamos a perspectiva do tempo para estudiar unha historia. Todavía menos historia o videoxogo galego e o estudio da historia do videoxogo galego, pois prácticamente ese plazo de 5 ou 6 anos, e despois falaremos efectivamente de The Wall, o que foi o que é o primeiro videoxogo feito en Galicia, ou polo menos o primeiro que tivo distribución, unha distribución pública, unha distribución comercial, que chegou a xente, verdade? Por último, pois un pouquiño de tempo se queda para preguntas, aínda que creo que tedes que marchar así despois rapidamente, non? Ben, a Fundación Museo do Videoxogo, que desenvolve estas actividades e non soamente no museo, senón, como dicía, actividades divulgativas de todo tipo, en exposicións que facemos fora do museo, en eventos culturais, como este, e como outros por toda Galicia, a Feira Culturgal, o Salón do Libro de Pontevedra, a Semana das Industrias Culturais en Ourense, pois ali onde temos presencia, pero, por suposto, o propio museo, un proxecto social, un proxecto que ten como finalidade achegar o videoxogo a xente, a sociedade, nun sentido máis amplo, cun enfoque cultural e cun enfoque que derribe muros e derribe prexuizos sobre un medio cultural que sempre viviu con eles, non? Dende os seus comezos e que incluso algúns deles chegan ata a actualidade. Un museo con actividade que xa desenvolvemos por toda Galicia, dende logo intensamente e incluso con moitos contactos con outros museos de España. O Movie, como comentaban antes, efectivamente, foi o primeiro museo de videoxogos en abrir en España no ano 2019, en febreiro de 2019. Agora existen outros museos e con varios deles levamos colaborado ao longo dos anos en cuestións diversas e moitas delas técnicas tamén, con algunhas colaboracións internacionais. A parte técnica, a parte de preservación en canto á tecnoloxía do Movie, pois é unha das patas importantes do que facemos, é unha referencia ao persoal que temos técnico, por iso as colaboracións con outros museos teñen ido por ese lado da reparación, da preservación, do mantemento das pezas antigas de videoxogos. Ali no Movie de Cangas, que se pode visitar o público xeral os sábados pola tarde,
Tamén durante a semana, en grupos, temos un montón de talleres e visitas especialmente deseñados para centros de ensino, precisamente grupos como a Oboso, que nos teñen visitado xa das 4 provincias galegas, con moita frecuencia e, como digo, con moita variedade de talleres, porque temos un persoal moi diverso e colaboradores de todas as ramas das humanidades a cuestións técnicas, desenvolvemento de videoxogos, literatura e cinema. Entón, temos todo tipo de talleres diversos para que relacionan o videoxogo con outros campos, non? Porque o videoxogo é algo transversal. O videoxogo pode ser e debe ser moitas cousas, non? Entón, a partir de aí, as nosas aproximacións diversas para todo tipo de intereses que se presentan ali no Movie para os grupos e nas nosas visitas dos sábados. Ben, o museo, algúns números do que hai, do que supón a colección permanente do museo, alrededor de 2.200 pezas de software, é dicir, videoxogos en xeral, e 400 dispositivos de hardware, tecnoloxía. É moi importante tamén, é unha das áreas do Movie, precisamente a área de exposición centrada nas tecnoloxías e nos dispositivos que son condición de posibilidade do videoxogo, e por iso tamén unha parte importante, como digo, do noso esforzo de preservación é o hardware e, por suposto, os propios videoxogos. E xa, pois, concretando no galego, 300 deles aproximadamente son videoxogos do noso, digamos, do noso proxecto de videoxogo galego. Non estrictamente non son todos feitos en Galicia, pero sí hai moitos xogos. A inmensa maioría deles son xogos 100% galegos, podemos dicir. Outros, claro, o proxecto non é excluinte, non? Entón, pois hai videoxogos en galego, que tamén é algo importante para nós. Hai videoxogos con participación importante galega, con un núcleo de desenvolvedores galegos, pero agora afondaremos un poquinho máis niso nos seguintes puntos. Tárdame a veces un pouco en cambiar isto. Aquí. Ben, como dicía, pois un poquinho que afondaba antes a esta oferta formativa diversa dentro e fora do Movie. 3.000 persoas anuais aproximadamente que visitan o Movie, contando todos estes centros de ensino que visitan, e moitos dos talleres que facemos, dos máis demandados, por exemplo, sobre os usos saudables do videoxogo. Vos sodes xogadores habituais de videoxogos? Todos vos? Ben, entón, pois, na actualidade, pois, o videoxogo está moi presente, leva estando moi presente moitos anos, en realidade, non? Pero sempre houbo certa brecha, especialmente, pois, algunha certa brecha xeracional, hai preocupacións, ás veces, pois, sobre posibles usos problemáticos do videoxogo, non? Unha cousa que se nos presenta moito, pois, ese tipo de preguntas que abordamos nese taller de uso saudable do videoxogo, entre outros moitos. Os nosos eventos aos que acudimos, como aquí e moitos outros, pois aumentan todavía máis, non, o número de persoas, e por iso a nosa labor, a nosa tarefa divulgativa sempre pois moi activa e orgánica para chegar a todos os estratos, non solamente a xente que visita o Movie, que tamén, e que queremos que sexa xente non solamente non é un museo do videoxogo para entusiastas dos videoxogos, por suposto son benvidos e nós tamén somos entusiastas dos videoxogos, pero precisamente para chegalo á sociedade nun sentido máis amplo, non? Museo, por suposto, interactivo. O Museo do Videoxogo falaba do espazo de exposición. Outro espazo moi importante é o espazo de experimentación e o Salón Arcade, dous espazos interactivos con máis de 50 dispositivos interactivos en todas as aperturas para coñecer e para interactuar, e sempre co empeño de que esa interacción se produza do xeito máis semellante, máis próximo á experiencia orixinal de cada videoxogo ao longo da historia, vale? Porque, sobre todo, a xente máis nova, pois non tivestes acceso no seu momento a moitos videoxogos que evolucionaron, que fixeron cambiar o curso da historia do videoxogo como medio. Entón, para que esa experiencia se faga do xeito máis achegado ao orixinal, pois o empeño en sempre que é posible ter os xogos nos seus formatos orixinais, no hardware, nas máquinas orixinais para que se deseñaron, e coas pantallas tamén, crucialmente, que mellor reproducen as tecnoloxías propias de cada época e para que se deseñaba cada tipo de xogo. Entón,
porque achegarse ao videoxogo e achegarse á experiencia original é coñecer o xogo. Velo nun vídeo é un coñecemento moi limitado, non? Hai que probar os videoxogos, hai que xogalos. Facelo nesa forma, pois pensamos que a maneira de coñecelos realmente. Esta variedade nos videoxogos que nos gusta amosar no Movie, falamos de máis de 2.200 videoxogos ali no Museo do Videoxogo, pero vos tedes unha idea actualmente, e podemos dicir que estamos nun punto de máxima riqueza na industria do videoxogo e de máxima variedade. Algún de vos ten unha idea de cantos videoxogos se están a lanzar actualmente ao ano? Unha cifra. Que dixeches por aí? 100.000. Pasácheste bastante. Pero aproximadamente son uns 20.000 videoxogos os que se están a lanzar cada ano nos últimos anos. 20.000, pensadeo. Vos de aquí, que dixestes que sodes xogadores habituais, se descontamos FIFA, Fortnite, Minecraft, Stumble Guys, 3 ou 4 máis, igual xa algúns de vos baixades a man e di, bueno, se me preguntas polos outros xogos, sí que xa non. Entón, de 20.000 títulos, imaginade que solamente un de cada 10 deses 20.000 títulos están ben, son decentes, pagan a pena. Ainda así falamos de 2.000. Imaginadevos que solamente un de cada 10 deses 2.000 a vos interesa, o xénero vos interesaría xogar. Ainda así estamos a falar de 200 xogos ao ano, non? Unha variedade inmensa e moita xente quedase un título, 2 títulos, está xogando ao mesmo ano tras ano incluso, ou se lle preguntas a moita xente, pois a xente da pé, a xente da rúa, a xente que non ten tanta relación co videoxogo, ou que ao mellor teñen fillos que xogan pero non xogan eles mesmos, que coñecen? Pois eses títulos que acabo de mencionar agora, non? E sen embargo, a riqueza, a variedade inmensa do videoxogo que ten xogos de todos os tipos, para todas as idades, para todos os intereses e de todas as temáticas que vos poidades imaginar. E iso é unha das cousas que máis promocionamos e que máis nos gusta amosar do Movie, esa variedade, esa riqueza que presenta o videoxogo. Entón, creo que estamos rematando xa coa parte xeral, un pouquiño falando do Movie, Si, por último, comentar pois que dende hai uns poucos meses o Museo do Videoxogo, ademais, está integrado no Sistema Galego de Centros Museísticos, este sistema dependente da Consellería de Cultura que xestiona onde están os museos que xestiona directamente a Xunta de Galicia, pero tamén todo tipo de museos e coleccións museísticas de iniciativas como é a nosa, unha fundación, no noso caso, por toda Galicia. O cal pois equipáranos a outros museos, museos de arte, museos máis tradicionais, non? E outros menos tradicionais, non? Como o Museo da Maquinaria Agrícola de Lugo, por exemplo, que tamén está integrado nese centro, non? Entón, nese sistema de centros museísticos. Entón, está claro que a percepción do que é un museo da cultura estáse ampliando, o cal é moi positivo, en ese contexto, pois aí entra o Museo do Videoxogo. E xa, pois concretando sobre o videoxogo galego, cando dende o principio da apertura do Movie en 2019 tiñamos claro que unha das patas do que queríamos facer era centrarse no videoxogo galego, no videoxogo feito en Galicia. Non había un estudio, non había unha información completa, non había unha visión xeral do videoxogo galego, do videoxogo feito en Galicia. Entón, a información pois era máis ou menos escasa, e tiñamos claro dende o principio que queríamos un proxecto pois que se centrase no xogo galego, e de feito, pois a tal efecto temos unha sala dedicada ao videoxogo galego dentro do Movie. Esa sala amósase, nesa sala se amosa unha pequena parte dese traballo, un traballo que recolle información sobre as xentes que teñen actividade en torno ao mundo do videoxogo en Galicia de todo tipo, eventos, encontros, competicións, asociacións, medios de comunicación especializado, como Recuncho Gamer, que está por aí detrás, convidado, e outros, a revista Morcego, cando foi no seu día, e moitos outros proxectos que teñen actividades importantes en torno ao mundo do videoxogo en Galicia. Por suposto, centros de ensino, titulacións, dende esa mesma época, anos 2018, 19, 20, 21, incorporáronse unha serie de titulacións relacionadas co videoxogo, pois aquí na Universidade da Coruña, ese grao, ese mestrado de deseño e comercialización de videoxogos,
entre outros temas, e, por suposto, nos centros tamén de FP de toda Galicia, son cosas que se foron incorporando. O título de traducción de especialista en traducción para a industria do videoxogo na Universidade de Vigo. Estas partes tamén son algo que nos interesa moito como parte da totalidade do organigrama un pouco do que o videoxogo en Galicia. Pero, por suposto, e sobre todo, o videoxogo galego, referímonos aos títulos, aos videoxogos e aos seus creadores, os desenvolvedores, non? Entón, para iso, o noso proxecto consta de 4 grandes piares ou 4 fases: investigación, catalogación, preservación e divulgación. Sobre a investigación, dende o principio, como dicía, a información escaseaba, non? Sobre todo con respecto aos videoxogos que se fixeran, hai máis tempo, e moita xente, moitos desenvolvedores que fixeran cousas no seu día, dende os anos 90, dende os anos 2000, e que agora non tiñan esa mesma actividade, empresas que xa non se dedicaban aos videoxogos, estudios que pecharon, profesionais do sector que agora se dedicaban a outras cousas. Entón foi un traballo, e segue sendo un traballo intenso de investigación para acadar toda esta información e ter moitos contactos cos propios desenvolvedores para que nos aporten esta información e para poder así aprender e debullar, ter unha idea, montar un puzzle de que é o videoxogo galego e cal é a súa historia, non? Para facer todo iso, foi precisa moita investigación e moita colaboración por parte dos desenvolvedores, ese que vedes aí, José Luis Orge, que desenvolveu a Aventura Máxica de Merliño, un dos xogos importantes desa primeira época do videoxogo galego de comezos dos 2000, que tivo, aí está, aí obedes con ese libriño, ese códice do videoxogo galego que guardamos no Movie, no cal guardamos sinaturas e dedicatorias de moitos dos desenvolvedores e das personalidades diversas da industria do videoxogo que pasan polo Movie, non? Entón, esa é a parte de investigación, aprender, entender cal é esa historia do videoxogo galego. É un traballo en continuo desenvolvemento que se fai, non para, non? Ás veces impúlsase máis durante un tempo e outras veces mantense e logo volvemos á carga para sempre ir ampliando. Non se pode dar por pechado en ningún momento, aprender máis sobre o que houbo, os videoxogos, os desenvolvedores, acadar máis información, xente que tivo un papel relevante no videoxogo en Galicia. Logo, de aí, ven un proceso de catalogación. A creación dunha base de datos que recolla, que identifique todos os títulos, todos os videoxogos creados en Galicia ao longo da historia. Unha base de datos que recolla toda esta información dun xeito moi exhaustivo, sempre incompleto ou permanentemente incompleto, porque ademais, por suposto, seguen saindo e seguirán saindo cousas ao longo do tempo, e outras que imos atopando cara atrás, que estaban por aí perdidas, non? Catalogalos, telo todo nunha base de datos, e ademais agora, sobre todo dende a nosa entrada na rede de museos de Galicia, no Sistema Galego de Centros Museísticos, migrando esa base de datos a un novo formato acorde a criterios museísticos, igual que catalogarían ou inventarían os seus catálogos, os seus fondos de colección, calquera museo de calquera arte tradicional, o Museo do Videoxogo, facendo unha catalogación nese sentido específica tamén do videoxogo galego, recollendo o seu contexto, toda a información sobre cada un dos títulos. Esa que vedes aí é a sala do videoxogo galego que temos no propio Movie. Esa terceira parte ou esa terceira fase, preservación, non é suficiente identificar e coñecer cales son os títulos, cando saíron e quen os fixo. Iso está moi ben, é moi interesante, é moi necesario, pero de aí queríamos dar un paso máis, preservalos, telos no Movie, telos en formatos físicos, cando é posible, ou preservados en formatos digitais, discos duros, etc. A preservación é algo dificultoso nas producións digitais, sobre todo de certas épocas que non se apreciaba como algo que debería ser preservado, non? En algunhas fases da historia, cando se empezou a distribución digital, moitos videoxogos, que comentaremos un poquinho por riba despois, se facían en flash para navegadores, e despois moitos xogos perdéronse, non? E iso é unha mágoa tremenda. Ou cando hai xogos que saen en plataformas de distribución digital, como poden ser Android ou outras plataformas,
que dependen desa plataforma para distribuirse e que se nun momento dado por un requisito de actualización ou calquera outra cousa deixan de estar nesa plataforma, perdese acceso a eles e pódese perder o propio videoxogo na historia. Non queremos que suceda iso. Por pequeno que sexa un proxecto, un videoxogo, pois queremos que debe ser preservado para que a xente o poida despois coñecer no Movie. Entón, de aí o proceso de preservación que facemos pois como parte de todo este proxecto. E para que todo isto? Cal é a finalidade última? A divulgación, o coñecemento, que se achegue, que toda esa información que compilamos e o máis importante, os propios títulos, os propios videoxogos se poidan achegar a xente ou que a xente se achegue ao Movie, coñecelos, probalos, telos ali a disposición da xente, crear eventos, crear exposicións específicas sobre o videoxogo galego, como levamos feito 2 anos seguidos no Culturgal, vir a un evento como este e explicarvos e contarvos un pouco que hai videoxogos en Galicia, que hai creación de videoxogos en Galicia, cal é un pouco a súa historia ou como creemos que estamos empezando a dilucidar como é a súa historia, e como digo, non é un proxecto completado, nin moito menos, ou no propio Movie con desenvolvedores, entrevistas, acadando máis coñecemento para que achegue a xente. E por iso a sala do videoxogo galego dentro do Movie sempre conta cun acceso gratuito. Nas nosas aperturas, unha entrada específica, unha modalidade de entrada que dá acceso gratuito ao espazo do videoxogo galego e que é unha parte esencial do Museo do Videoxogo. Ben, entón agora, de todo este proceso que levamos facendo ao longo destes anos, imos chegando a algunhas conclusións, o que, como digo, queremos vislumbrar do que sería a historia do videoxogo en Galicia. Imos recollendo esa información, imos acadando os títulos, imos podendo probalos, imos tendo moitas entrevistas e moitas charlas cos desenvolvedores, e debuxamos, ao igual que temos no propio museo, unha liña do tempo que representa a historia do videoxogo, dende os seus comezos ata a actualidade, que se pode consultar ano a ano, unha escolma de 100 dos títulos máis importantes ou, sobre todo, máis influentes da historia do videoxogo. Pois, sobre a historia do videoxogo galego temos unha liña do tempo tamén semellante, e unha serie de períodos e de fitos e de xogos destacados. Aquí tedes unha ilustración que se fixo a partir de algúns dos personaxes, elementos visuais máis destacados de algúns xogos importantes do videoxogo galego, que non é que outros sexan menos importantes. De aí un dos nosos empeños pois é que a recompilación de xogos que temos no Movie sexa exhaustiva, sexa inclusiva, aberto a todo tipo de proxectos, grandes, pequenos, de distribución comercial, de distribución gratuita, amateur, etc. Non queremos recollelo todo, logo pois xa verá tempo se é necesario de categorizalo, pero que non se perda e sobre todo que se preserve o videoxogo galego. Ao longo deste tempo, pois aí recollemos 39 anos aproximadamente de historia do videoxogo galego. Non que levemos 39 anos facendo, levamos 6, pero 39 anos da historia do videoxogo en Galicia, con máis de 90 iniciativas. Dicimos iniciativas, poden ser estudios, ás veces proxectos persoais, proxectos, como digo, amateur, de todo tipo, alrededor de 90, seguramente, continuamente, estamos engadindo máis, non? Máis de 250 títulos identificados, catalogados, e máis de 180 funcionais, xogables, accesibles a xente no propio Movie. Algúns dos cales, pois, se non están perdidos para a historia, prácticamente, algúns xogos que non están accesibles. Dende logo, para o público, algúns deles que chegamos a telos grazas aos propios desenvolvedores que non los facilitaron, noutros casos, pois, que os acadamos de xeitos diversos, incluso algúns, como mencionaba, de Android, que non están disponibles xa para o público, pois ali sí que se poden coñecer e se poden probar. Por iso é importante ter acceso aos propios videoxogos, non? Aquí eso non se chega a ler, pero despois hai outra visión que é máis detallada, entramos un pouquiño en detalle sobre un deles, pero para que vexades a idea xeral desta liña do tempo, non, que comentábamos, a historia do videoxogo galego dende 1986, no que profundizaremos despois cara ao final, sobre The Wall, ese primeiro videoxogo galego, con moita distancia do que temos identificado aos seguintes xogos xa de finais dos anos 90, non?
esa primeira etapa. Logo, unha serie de primeiros pasos nese cambio de século, unha época no que tiñamos un grande interese por parte das administracións neste período, estes primeiros pasos, en ter xogos educativos, en iniciativas, como digo, das administracións da Xunta, das administracións locais, das deputacións, por achegar contidos audiovisuais, contidos multimedia diversos, en moitos casos as aulas, non? Con contidos educativos, con contidos de interese, para tamén encher un pouco eses ordenadores que estaban empezando a estar moi implantados xa nos centros educativos, e de aí e tamén cunha serie de desenvolvedores e compañías pois que tiñan un interese nese tipo de contidos, pois confluíron nuns anos de moito desenvolvemento, de aventuras gráficas en particular, con temáticas centradas, pois como digo, na educación, en inculcar valores, de tecnoloxía, ecoloxía, coñecementos diversos sobre o patrimonio galego, e outras cuestións, non? Son uns anos de desenvolvementos importantes, o Misterio das Sete Pezas, o primeiro videoxogo en galego, e tamén a Aventura Máxica de Merliño, como dicía, que vistes antes ao seu desenvolvedor, que foi un xogo de moita pegada, porque tivo unha distribución moi ampla por centros de ensino de toda Galicia, unha aventura gráfica de point and click, como se chamaba, e ao longo de todos estes períodos sempre veremos e veredes que non todos os videoxogos responden pois ás tendencias xerais, non? Cando falo deste tipo de xogos, de iniciativas das administracións, de iniciativas educativas, das aulas, non todos os proxectos serán así, non? Sempre hai grandes excepcións, como pode ser o caso de Glest, que o comentaremos un poquinho máis despois. Despois dese período, temos identificado sempre acorde ao tipo de videoxogos que saían, como se distribuían e cantos podemos atopar en cada época. Un período que chamamos latente, un período con moitos menos lanzamentos, onde non é casual que houvese unha grande crise económica arredor do ano 2008, que afectou moito, que diminuiu o interese ou as posibilidades das administracións en investir neste tipo de proxectos, e atopamos de repente case un baleiro onde aínda temos algúns representantes, digamos, do período anterior dese tipo de iniciativas, como era Imagine Software, que foi o estudio máis prolífico nesa primeira etapa, e seguen sacando algunhas cousiñas durante esta época, algúns destes xogos xa en Flash, como os que comentaba antes, ese propio Climantic que vemos aquí, que o veredes despois máis de preto, iniciativas, como digo, que promovían o ecoloxismo, pero que proxectos transmedia incluso, que iban cruzando o libro con videoxogo, etcétera, pero que se van desaparecendo, non? Ese tipo de desenvolvementos. E tamén porque está a coincidir co abandono, especialmente nos ordenadores, que era a plataforma onde saían a maior parte destes xogos, co abandono do formato físico, dos CD-ROMs. Todos estes xogos desa primeira etapa viñan en formatos CD-ROM que se distribuían, por iso moitas veces nas aulas. O problema da distribución é algo que veremos ao longo do tempo, non? Como facer un videoxogo, non vou dicir que sexa doado, non? Pero é soamente unha parte. Cando tes o videoxogo, é estupendo. E agora que? Como fago chegar a xente? Como distribúo, non? Pois aí as iniciativas estas que iban moitas en formatos CD-ROM e se distribuían aos centros educativos, pero agora eses formatos están quedando un pouco obsoletos. Está empezando un boom do formato digital, da distribución de xogos por vías de descarga nos ordenadores, con plataformas como Steam aparecendo por primeira vez, pero que aínda non eran accesibles, non estaban moi democratizadas, e nos móviles, coas plataformas de smartphones de distribución de xogos de móvil. Entón, aí chega ese seguinte período, adaptación, cando os estudios, os desenvolvedores galegos empezan a adaptarse a eses novos formatos de distribución digital, e cando empezamos a ver, de novo, xurdir máis e máis proxectos, e xogos importantes, e xogos que por fin empezan a chegar a estas plataformas de distribución digital, nos móviles, e tamén en ordenadores, en Steam. Nese mesmo período, 2013, é a aparición de itch.io. Non sei se coñecedes a plataforma itch.io. Coñecedes alguén a plataforma de distribución de videoxogos que se chama itch.io? Steam si a coñecedes. Steam, a día de hoxe todavía maior
plataforma de distribución de xogos digitais en ordenador. Vale, Itch.io é unha plataforma menos coñecida, pero que ten tamén moitísimos títulos. Os xogos que podedes atopar en Itch.io, moitos deles incluso gratuitos, de distribución gratuita, son xogos indies, é unha plataforma especializada en distribución para pequenos desenvolvedores. E iso aparece aí en 2013. E tamén é importante, é relevante. A día de hoxe, moitísimos xogos da industria galega do videoxogo atópanse primeiro ou primordialmente en Itch.io. Os pequenos proxectos, os proxectos amateur, proxectos persoais ou como un paso previo a despois chegar a plataformas de máis pegada comercial, por así dicilo. Ese é o período, como digo, de adaptación no que empezan a sair grandes títulos. Moitos dos desenvolvedores, Glest, por eso é un título importante que o comentaremos despois, chega despois xente que empezou aí facendo Glest, despois espalláronse a diversos proxectos e diversos estudios que despois neste período pois lánzanse con grandes éxitos comerciais, viñan de aí, no? Ese Full Blast, un dos primeiros xogos galegos en chegar a consolas, que marca o comezo dese período que chamamos aceleración, no que de repente, pois, como digo, acorde ás observacións, non? As observacións obxectivas de número de videoxogos, tipo de videoxogos que se está a lanzar en cada período, vemos que en 2015, con respecto aos anos anteriores, 2015-2016, hai unha morea de xogos que de repente, parece de repente, non sempre é gradual, pero empezan a lanzarse, a chegar a máis plataformas, a chegar ás consolas, a chegar a grandes distribucións. Ese Full Blast chegou a sair en 9 plataformas distintas, entre móviles, consolas, consola Ulla, consolas da xeración naquel momento que había, consolas que estaban entrando na seguinte xeración, e despois, pois, eses 3-4 anos de 2015, 2018, 2019, como digo, cun constante aumento do número de lanzamentos. E chegamos a ese último período, creando a industria, como dicía, percibir e contar a historia dende o presente é o máis complicado. Necesitas a perspectiva do tempo, pero si aprecianse unha serie de características, todas esas titulacións educativas das que vos falaba antes, e outras iniciativas, a Asociación Galega de Deportes Electrónicos, o propio museo, a Fundación Museo do Videoxogo, a Asociación Videoxogo.gal, moitos proxectos que empezan aí nese cambio de década, 2019, 2020, 2021, unha especie de autopercepción, de autoanálise da industria, como que o videoxogo galego agora, ademais de ser un produto que se vai producindo de xeito máis ou menos espallado por moitas iniciativas e moitos proxectos, está tamén nun proceso de autocoñecemento e de estudio, e de aí tamén non é casual pois que xurda a nosa iniciativa, non? A Fundación Museo do Videoxogo e a Sala do Videoxogo Galego, etcétera. Agora, pois, vendo un poquinho máis en detalle, xa vedes aí o que víamos antes, non salto, hai un salto aí moi grande, non? Alex González de Wall, profundizaremos niso máis adiante, unha iniciativa, pois, obviamente, cun oco aí moi grande, de 1986 a 1997, pero por iso o proxecto de investigación é vital, e estamos seguros de que antes ou despois acabarán aparecendo cousas, empezaremos a encher os ocos, vale? Esta é unha preview, é un esbozo, unha idea do que empezamos a vislumbrar que é a historia do videoxogo galego. E os que entran neste período que comentaba antes, eses proxectos multimedia, propio Filloa Records definíase como un CD-ROM multimedia, que tiña unha serie de ferramentas educativas interesantes sobre os insectos, unha parte do proxecto era videoxogo, quizáis na súa totalidade incluso nin se podería clasificar como videoxogo. Logo, pois, o misterio das 7 pezas, como dicía, ese primeiro aventura gráfica en lingua galega, un xogo xa completo e feito pois, para amosar o patrimonio cultural de Santiago de Compostela, pero era unha iniciativa do Concello, é unha aventura como a Aventura Máxica de Merliño, neste período no que destacan moito ese xénero das aventuras gráficas de point and click, non? Onde ides por aí falando coa xente, atopando unha serie de obxectos, resolvendo puzzles da contorna para avanzar e coñecer unha historia, unha narrativa. E ese Glest, primeiro xogo no xénero da estrategia e primeiro xogo feito en 3D poligonais. Lembremos que os videoxogos pois durante moito tempo estaban baseados visualmente nos sprites, nos gráficos en 2 dimensións,
En torno aos anos 90 empeza a ter moita máis pegada e popularidade o xogo en 3D, pero no desenvolvemento galego pois non é ata 2005 ese proxecto de Glest, e que logo foi un proxecto importante pois por dúas razóns, como digo, porque saíron moitos desenvolvedores de Glest que logo fixeron os seus propios proxectos e desenvolveron moitos videoxogos ao longo da historia, e tamén porque foi un xogo pois moi aceptado pola comunidade, non solamente era un xogo de estrategia, era tamén unha ferramenta para crear os teus propios xogos de estrategia, modificando os arquivos do xogo, creou unha serie de comunidades en torno a facer novos xogos a partir de Glest, que incluso co tempo os desenvolvedores orixinais afastáronse do proxecto, deixárono en mans da comunidade, e chegou a sair pois un proxecto posterior que se chama Mega Glest, que todavía está, pois ten os seus xogadores e ten os seus entusiastas, se pode atopar tamén a día de hoxe. Aquí destacamos aí a medias este tabla de roles que vedes ali pois no comezo dese período latente, un proxecto curioso. O xogo en sí non é tan importante como o feito de que é o primeiro de Arcade Studios, e Arcade Studios foi unha anomalía, non? Como digo, dentro de cada período non todos os xogos se corresponden á tendencia xeral. Arcade Studios empezou con esas modestas aventuras gráficas que igual noutros anos, noutro momento non terían chamado a atención, pero nun momento no que prácticamente estaban a sair moi pouquiñas cousas. Sen embargo, nun tempo, pois unha iniciativa persoal, un proxecto de 2-3 persoas que sacaron toda unha serie de aventuras gráficas nuns anos no que o videoxogo en Galicia estaba a ter unha produción moi pequeniña, moi escasa. Fixadevos, Battle of Puppets no ano 2009 é un xogo para móviles a través da plataforma de PlayStation Network Mobile que está un pouco perdido ao tempo e que estivo desenvolvido en Lugo por un estudio do que aínda non conseguimos atopar información directa de poder falar cos desenvolvedores. Identificamos proxectos, despois temos que estar investigando, buscando polas redes, buscando contactos para averiguar e poder obter máis información, especialmente nese período latente, como digo, onde había relativamente poucos proxectos, non? E logo xa con ese proceso de adaptación temos o caso de Arca, o proxecto que chegou a Steam, a plataforma Steam de galego, do estudio Gato Studio. Gato converteuse durante uns 10 anos pois, no estudio máis grande que había en Galicia, no estudio máis grande por número de desenvolvedores, foi importante durante toda a década dos 10 a 2020, e logo comentaremos un pouquiño máis do que foi deles. Trapball edición billar, temos aí ese xogo que foi o primeiro xogo galego en chegar a plataformas de consola a través dun programa de Xbox Live Arcade Indie Games, que era para xogos moi pequeniños, moi indies. Era un comezo desa democratización da distribución digital, pasando dos ordenadores tamén ás consolas. Como digo, era difícil poñer o teu xogo en Steam, moito máis nunha plataforma digital de consolas, pero había estas iniciativas para xogos indie que estaban empezando a permitir que chegasen eses desenvolvementos a un público máis amplo. E despois xa, co período de adaptación, moitos máis xogos con presencia nas grandes plataformas e nas grandes consolas, e chegan éxitos comerciais grandes como Dawn of Man, de ex-desenvolvedores de Glest, precisamente un xogo de estrategia de Madruga Works, que sen datos oficiais, pero polas nosas estimacións posiblemente sexa o xogo máis vendido da historia do desenvolvemento en Galicia. Yappy Psycho, un xogo de Baroque Decay, autores tamén do Conde Lucanor, tivo un grande pegada internacional, saen todas as plataformas, saen lanzamentos físicos, pois que sabedes que xogo que chega físico normalmente porque ten unha certa pegada detrás, ou un publisher que ten unhas perspectivas comerciais importantes, non? Entón dá unha idea da relevancia comercial do título. E aí Gato Studio de Waylanders 2021, o maior proxecto da historia do videoxogo galego por orzamento, por número de desenvolvedores, o proxecto máis ambicioso de Gato Studio, e que, sen embargo, non tivo o éxito, a pegada comercial necesaria para ter continuidade, e, de feito, ao ano seguinte, pechou o estudio Gato, o que foi, como digo, o estudio máis importante do desenvolvemento galego por tamaño, non? Xa non está facendo videoxogos actualmente. E tamén en tempos máis recentes tiñamos outra, non foi a versión última, Superboden GP 2, proxecto que case se superpón a un ao outro de
Bijuda Madruga Works, novos proxectos, e como digo, por non estenderme, algo que temos que estar moi atentos observando. Están a saír máis xogos, se vedes xa o proceso que cada vez hai máis títulos, non? Se nos poñemos agora mesmo e temos que facelo, de feito, é algo que está a medias, porque é un proxecto que está continuamente en mellora, en desenvolvemento. Hai moitísimos títulos que levan saído nestes últimos 2 anos. Títulos agora están empezando a saír tamén das primeiras promocións dos graduados do grao de desenvolvemento e do mestrado da Universidade da Coruña, están a producir os seus primeiros títulos. Outras iniciativas que viñan xa de antes, xente moi nova tamén, pero mellor non tanto, e que levan anos polos circuitos de jams. Sabedes o que é unha jam de videoxogos? Unha game jam. Son xuntanzas, moitas veces con concursos e con premios, onde se xuntan desenvolvedores a facer videoxogos, digamos, in situ, ao mellor solamente nunha fin de semana, nuns poucos días, desenvolver un xogo e despois danse os premios, pero eses xogos xa quedan publicados, aparecen en Itch.io, distribúense, poden ser a primeira pedra para facer un proxecto máis grande, e todo iso é unha produción que está a acelerarse, non? Continuamente, entre outras cousas, proxectos logo tamén máis importantes, proxectos saídos do audiovisual, proxectos de estudios, de animación, de cinema, que están tamén a piques de saír ou en desenvolvemento. Hai moitísimas demos. Demos, entendedes o que digo cando digo demos de un xogo? Pequenas versións de demostración no que se pode xogar en Steam, en Itch.io, tedes moitísimas demos de xogos galegos que aínda non saíron, son proxectos en desenvolvemento, pero que xa se poden probar e que son moi interesantes tamén. Ben, que me quedan 20 minutos. Ben, precisamente... non adiantes tanto. Isto non me fío nada, Ben, historia do videoxogo galego. Pois nada, sobre esas interpretacións e conclusións, estes son precisamente algúns dos proxectos de desenvolvedores moi novos e graduados que están a aportar os seus títulos tamén ao Movie, que estamos sempre moi interesados en estar a última o máis posible, aínda que agora mesmo xa a variedade é inmensa e un traballo continuado. Ben, pasamos agora a falar de The Wall, non? Ese videoxogo de 1986 que parecía tan anterior a todo o demais, e como foi o proceso polo que se incorporou ao Movie e polo que se identificou como primeiro videoxogo galego da historia, podemos poñer comiñas, poden aparecer outros proxectos. No Movie sempre pensábamos que nesa época, nos anos 80, principios mediados dos anos 80, unha época na que os primeiros microordenadores fixeronse moi populares. Non sei se teredes escoitado falar dos ordenadores de Sinclair, o ZX Spectrum, o Commodore 64, os MSX, os Amstrad, o Amstrad CPC. Son máquinas que por primeira vez estaban permitindo chegar a informática aos fogares. A xente non tiña ordenadores nos anos 70, nos anos 80 moi pouca. Estes microordenadores eran moito máis asequibles, moito máis accesibles e baratos, aínda que daquela precisabas coñecer algo de programación para poder utilizar un destes microordenadores, pero para iso existían manuais para aprender a programar en BASIC, etc. E estas máquinas, este tipo de máquinas, achegaron, como digo, a informática, a programación e os videoxogos a moitos fogares, dende logo en España, en Europa. E foron importantes por iso. E por iso digo que sempre pensamos que nesa época habería moita xente, porque había moita xente da vosa idade, xente nova, que de repente víase cun microordenador na súa casa e decía, que podo facer con isto, non? Bueno, pois, programar un videoxogo, vou ver se podo facer un xogo. E con iso, moitos desenvolvedores empezaron a súa carreira, non? Sen embargo, pois, non atoparamos todavía nada tangible ao respecto de proxectos galegos de videoxogos que se fixeran nesa época, e moito menos que tiveran distribución comercial. Por iso foi moi sorprendente, e isto foi algo que sucedeu o ano pasado, cando descubrimos que este home que vedes aí, Álex González, de Ourense, que en 1986, sendo el moi novo, tiña 24 anos, tiña un traballo xa de funcionario, pero el estudiara enxeñaría electrónica e gustabanlle moito os ordenadores, interesaballe moito a programación e os ordenadores, que tedes que ter en mente que era algo moi novo naquel momento.
E por iso fíxose con un microordenador destes, con un MSX de Spectra Video, e cun manual para programar en BASIC. Aínda que a súa idea era facer un programa de xestión de almacén na empresa para o que lle ofreceu, pois non lle interesou, pois el por afección, porque lle gustaba e porque quería facer práctica para aprender a programar, propúxose facer un videoxogo. El tiña en casa uns poucos videoxogos que daquela viñan en formato de cinta de cassette. Non sei se o sabedes, pero moitos destes videoxogos dos microordenadores viñan en formato de cinta de cassette que se tiña que reproducir inteira para volcar a súa información á memoria do ordenador e despois podías executar o xogo. Un proceso que levaba ao mellor 15-20 minutos facelo. Entón, el tiña estes xogos e parecíalle que el podía programar algo pois igualmente entretido, non? E fixo así, e como di el mesmo que é unha persoa con moita iniciativa, levouno a Madrid para ver se o podían publicar. Volvemos ao problema da distribución e da publicación de xogos, non? Unha cousa é que se fixera alguén pois un xoguiño no seu ordenador en 1986 na casa e que quedase aí ou o xogase os seus amigos, como moito, non? E outra cousa é distribuílo, pero Álex González tiña a visión e tiña a intencionalidade de que, igual que había outros videoxogos que eran produtos comerciais, por que o seu non podía serlo tamén. Levouno a Madrid. En primeira instancia rexeitárono porque por estar programado en BASIC entendíase que estaba a quedar un pouco obsoleto o sistema de programación BASIC naquel momento. El tiña referencias de xogos que chegaban a Galicia con certo retraso con respecto ao resto de Europa, non? Entón, pois non estaba un pouco actualizado. Dixéronlle que se programaba algo parecido, pero en linguaxe máquina, que era máis atractivo, que era máis interesante. El voltou pois empeñado niso, foi mercar un libro especificamente de linguaxe máquina que era máis complexo facelo que en BASIC para aprender a programar, e fixo unha versión mellorada dese xogo, que é o The Wall que coñecemos, o The Wall que logo el voltou a Madrid a ofrecelo a Herbe, que era pois xunto con Dinámica, a compañía de software español máis importante da época, e así o xogo distribuíuse por toda España con 7.000 copias vendidas a un prezo de 3.000 pesetas inicialmente, para que non vos teñades que moler a cabeza. Imos dicir aproximadamente que ao cambio e contando a inflación, pois imaginade que este xogo se vendía a 30 euros, dos cales a Álex González mandábanlle 1 euro por cada copia vendida. Pensade nas condicións que tiñan os desenvolvedores con respecto ao poder que tiñan as distribuidoras naquel momento. 1 euro por cada 30 euros que gañaba Herbe coa distribución de The Wall. Pero o feito é que vendeu 7.000 copias, que se saiba, palabras de Álex González, que se saiba, porque a única información coa que el contaba era a que lle daba Herbe. Polo tanto, pois, converteuse sen el sabelo, e durante moitísimos anos ninguén se parou a pensar, non é que o xogo desaparecese ou non se coñecese, pero ninguén se parara a pensar, pois este xogo foi plenamente desenvolvido en Galicia, que logo a distribución fose estatal pois a nivel español, non? Este é o seu creador, este Álex González, que a Lino Movie pois temos dedicado moito tempo para sacarlle moita información. El aportou moita documentación original dos seus contratos con Herbe, da documentación que el foi recibindo da época, guardou moitas cousas, bocetos incluso, material de desenvolvemento do xogo, e a partir de aí foi que desenvolvimos unha exposición temporal, unha serie de presentacións pois para darlle importancia e poñer en valor esa visión tan pioneira no ano 1986 e tan sólida que tivo para facer chegar o videoxogo a xente e poder distribuílo. Aí tedes o videoxogo, unha pantalla de como é The Wall, non? Ese The Wall, ese muro, polo que un alienígena que vedes aí, marciano, ten que moverse ao longo de 12 pantallas que están interconectadas nunha especie de recuadro, de cuadrícula, continúa de unha seguinte ao longo do muro. Pode caer a auga, todos eses elementos que vedes en pantalla, como a roda, ese satélite, ese mexilón, estánse movendo, tedes que evitalo, é un xogo de plataformas, de acordo?
pero ao longo desas pantallas. Un xogo difícil, un xogo moi desafiante, como eran moitos dos xogos da época, xogos curtos, pero que tiñas que realmente aprender a dominar para poder avanzar nel, con elementos moi interesantes, o feito de que ten unha certa profundidade con esa perspectiva isométrica, que non era algo tan común aínda na época, realmente un plano bidimensional, pero está debuxado de un xeito que dá sensación de tridimensionalidade ou de profundidade, non? É un elemento moi interesante do xogo. E outro elemento moi interesante o feito de que ten unha serie de manifestacións culturais galegas, pois recoñecidamente por Álex de xeito bastante inconsciente, non? Algúns dos obxectos que saen no xogo, como ese mexilón, un trisquel, ou o feito de que a banda sonora do xogo sexa unha versión un tanto acelerada e un tanto estrana dunha canción popular galega, Na beira do mar, que el, como el mismo recoñece polo seu falta de coñecementos musicais, en vez de compoñer unha banda sonora completamente original para o xogo, pois cambiou un pouco esa tonadilla, esa melodía de Na beira do mar, e foi ao xogo, non? Entón son manifestacións culturais galegas que se plasman no videoxogo de xeito incluso inconsciente, por iso pois é interesante observar o videoxogo, sí, pero en que contexto cultural se desenvolve cada videoxogo. No caso de The Wall, pois inconfundiblemente galego, non? Neste apartado que nos referimos como recoñecemento, bueno, pois esa idea de que durante moito tempo nin el mesmo se percatara de que fixera algo que podía ser pioneiro ou que podía ter sido moi innovador no seu momento, pois por circunstancias el non se adicou despois na súa vida a facer videoxogos. Tivo un segundo proxecto, logo acabou facendo programación, que era o que el lle gustaba, e foi profesor de informática moitos anos en Ourense. Ao mellor se as condicións non tiveran sido esas de que recibía €1 por cada 30 que vendían, non? Pois podería ter interesado. Pero daquela, seguramente, nin el, nin moita xente todavía daquela se imaginaba a onde iba a chegar, cal ia ser o alcance a longo prazo do videoxogo como industria, ou a pegada comercial, a profusión social que ia ter o videoxogo, non? Entón, pois ese The Wall, ese foi o primeiro videoxogo galego con distribución comercial, e ese é o Museo do Videoxogo para que o visitedes ou presionedes aos vosos profesores e profesoras para que vos leven nalgúnha viaxe ali ata Cangas, vale? Con iso pasamos a, se queredes, algunha dúbida, algunha pregunta, calquera cousa. Dime, por ali atrás. Un micro, porfa, gracias. Hola, que tal? Moito mellor. Felicidades pola presentación. Por engadir algunha información máis a nivel xa un pouco máis académico, a primeira tese que se fixo sobre videoxogos foi no 2018 dunha compañeira de Santiago, Silvia López Gómez, e que se alguén ten interese en coñecer máis en profundidade os contidos dos videoxogos e tal, que poden descargala en internet e, bueno, complementar un pouquiño toda esta maravillosa presentación que nos acabas de facer. Genial, se non las queredes facer chegar a esa información aí a info@movie.gal, pois estupendo. Ademais, que coincide precisamente con ese último período que comentábamos, non? Cando empezaba a haber unha autoconsciencia da industria do videoxogo en Galicia, a xente empezaba a interesar por estudiar e por coñecer que se tiña feito ata ese momento no videoxogo galego. Moitas gracias. Algúnha outra? Bueno, pois moitísimas grazas, foi super interesante. A verdade é que estivemos todos moi atentos. Así que moitas grazas, eu quedo con ganas de visitar o museo, non sei se tedes pensado... Podedes pedir aos profesores que vos fagan unha excursión ao Museo do Videoxogo. Sí, teño que apuntar. No, dicen, sí. Teño que apuntar que, aparte diso, é verdade que as distancias ás veces poden dificultar as visitas ao movie, sobre todo para centros que estades moi lonxe,
pero tamén existe a posibilidade de falar con nos para que sexamos nosos que veñamos a impartir algún tipo de charla ou taller aos centros. Eso sí Pero que bueno, tamén unha excursión a Vigo, se ten tampouco feito pasa nada, Por aquí cerca xa se ten feito en algunha ocasión precisamente. Que parece que Vigo está noutro país, pero está aí ao lado, tampouco pasa nada. Nada, eu quería, bueno, que foi unha mañá moi entretida, eu quería convidarvos a sacar unha foto para que quede por recordo. Eu a faría xa aquí, ou aquí diante desta pantalla. Estás aí. Queredes sacar unha foto de recordo do Interplay ou non? Ou queredes encriptala despois? Non sei. Veña, se queredes, senón non a facemos. Pero poñemos a cartela do festival, porfa. Se non queredes, non a facemos, eu? Para que quede de récord. Vale, hai postales para esta chaval? Non quedan, non? É igual.